En Lousame xa quentan motores para a celebración da Romaría das Letras o 17 de maio, un evento que este ano cobra especial relevancia dentro da campaña para recoñecer a figura de Cernadas. Baixo o lema Todos con Cernadas, o Concello cualifica esta cita como un dos actos máis importantes dunha campaña na que levan meses traballando para impulsar a súa candidatura ás letras galegas do vindeiro ano. O alcalde fala de xustiza histórica e fai un chamamento a toda a poboación para mirar cara a Lousame e apoiar un recoñecemento que considera merecido. Considero que é fundamental para toda a cidadanía e para que chegue aos ollos dos académicos ver o movemento veciñal e o apoio unánime que hai respecto a esta candidatura, a esta reivindicación que, como sempre decimos, consideramos que é de xustiza histórica. Cernadas, recoñecer o labor de Cernadas non é mirar ao pasado, é recoñecer que é a orixe, é o precursor do galeguismo, defendía a nosa lingua no século XVIII. Cernadas pensaba en Galicia cando aínda Galicia estaba por pensar, co cal iso merece un recoñecemento e creemos xa que dunha vez por todas, e para eso montamos todos estes actos e esta candidatura, é o momento de que Galicia mire cara a Lousame e a Real Academia poña os seus ollos en Fruime para recoñecer a labor do precursor do galeguismo. A programación da Romería das Letras desenvolverase no adro da Igrexa de Fruime e arrancará ás 10 da mañá cunha andaina circular de 5 km, acompañada de paneis divulgativos sobre a vida e obra de Cernadas. Ao longo da xornada haberá tamén actuacións musicais, misa ao mediodía e unha ofrenda floral, seguida dunha concentración de apoio á candidatura. Comezaremos o día 17 con unha andaina que sairá ás 10 da mañán en unha andaina circular de 5 km. Sairá e chegará ao adro da igrexa. Ao largo dos 5 km alternaremos paneis que nos acercarán á vida e obra de Cernadas. Ás 11:15 actuarán para amenizar a festa o Son do Pote. Ás 12 teremos unha misa. Cando ao finalizar esa misa, ás 12:30, o alcalde dará a benvida a todas as persoas que se acerquen ese día a Fruime. Faremos a ofrenda floral e despois concentrarémonos para o apoio á candidatura de Cernadas. O ambiente festivo continuará con música tradicional, sesión vermú e degustación de petiscos antes do xantar popular ás 3 da tarde. Dende a Asociación Veciñal lembran que é preciso reservar praza previamente cun prezo de 20 euros para adultos e 12 para nenos, tras ampliar a capacidade respecto ao ano pasado. Dende a Asociación de Veciños organizamos un xantar para dar remate a toda esta festa, será ás 3 no adro. Para anotarse a este acto pois hai que contactar coa asociación a través das nosas redes sociais. O custo do xantar son 20 euros para adultos e 12 euros para nenos e consta de primeiro, segundo, postre e bebida e café. O ano pasado xa realizamos xunto co Concello pois tamén esta Romaría, xa fixamos tamén xa celebramos esta comida, foi todo un éxito, e entonces este ano pois decidimos repetir e ampliar plazas. Entonces todo aquel que queira anotarse antes do 12 de maio que se poña en contacto coa asociación. Un proxecto que dende Fruime estáse a estender polas 7 parroquias do Concello, con actividades para dar a coñecer a figura de Cernadas. Como ben sabedes, Lousame é un concello moi extenso, ten 7 parroquias e 93 km cadrados de extensión. Entonces, este é un proxecto que, lóxicamente, nace en Fruime, porque é Diego Antonio Cernadas de Castro, o cura de Fruime, nace en Fruime, pero dende ali queremos lanzalo a 7 parroquias, non só a Fruime, senón facerlle chegar a figura de Cernadas ás outras 6 parroquias que tamén temos no concello. Unha xornada que mesturará cultura, tradición e reivindicación, e coa que Lousame aspira a encher Fruime e situar no mapa a figura de Cernadas.